Os nenos galegos de ata 11 anos recibirán a vacina intranasal contra a gripe nos colexios. É unha das novidades da próxima campaña. Tamén se vai ampliar a vacina antigripal de alta carga aos maiores de 70 anos. E diremos adeus aos vacinódromos que se habilitaron durante a COVID. En 2 meses, desde a entrada en vigor da Lei do Litoral, identificáronse 1.600 construcións abandonadas, das que se calcula que a metade pode ter unha segunda vida. O presidente da Xunta visitou hoxe en Cee as ruínas da fábrica onde se procesou a última balea cazada en España. Ca calor da última fornada de pan aínda presente, o derradeiro forno tradicional de Castroverde pecha as súas portas. Tras 25 anos de noites en vela e de arredor de 300.000 empanadas feitas, Agapito marcha e con el desaparece a entrega de pan diario polas aldeas veciñas. Comezamos, boas noites. O Sergas inicia o 29 de setembro a campaña de vacinación contra a gripe e a COVID, que este ano amplía a cobertura tanto en maiores como en nenos. O obxectivo é inmunizar o 75% da poboación maior de 60 anos e máis da metade da poboación infantil de Galicia. Será novamente unha campaña de dobre inmunización da gripe e da COVID. As vacinas empezarán a suministrarse o 29 de setembro, no caso da gripe, cun reforzo da protección pros máis novos e pros maiores. Unha das novidades é que se empezará a administrar a vacina antigripal de alta carga a partir dos 70 anos, cando ata agora estaba destinada aos maiores de 80. Os achados confirmaron que a vacina de alta carga reduce as hospitalizacións por gripe case nun 32%. Tamén se amplía a idade de vacinación infantil contra a gripe, que chegará ata os 11 anos. Vamos a ir de los 6 meses hasta los 11 años. Y la población de 2 a 11 años no va a ser pinchada la vacuna, sino que va a ser intranasal. Como novidade, probarase a vacinación nos centros educativos. Imos poñer en marcha un programa piloto de vacinación escolar que permitirá administrar a vacina intranasal directamente nos centros educativos. Toda a poboación diana vai ser citada por SMS para vacinarse nos centros de saúde, en hospitais ou no propio domicilio. Os primeiros serán os maiores e os traballadores dos centros sociosanitarios. A partir do 13 de outubro empezará a vacinación dos nenos. A campaña durará ata finais de ano. A Xunta calcula que 800 edificacións abandonadas da costa poderán ter unha segunda vida grazas á Lei Galega do Litoral. Dende que Galicia asumiu as competencias sobre a súa costa, o 1 de xullo, xa se identificaron máis de 1.600 bens culturais, dende faros a muíños ou a antiga baleeira de Cee. Estas son as ruínas da fábrica onde se procesou a última balea cazada en España. Esta factoría de Cee botaba o peche a 6 décadas de actividade no 1985 tras a aprobación da moratoria á caza comercial imposta pola Comisión Baleeira Internacional. A lei impedía darlle un novo uso por estar en zona de dominio marítimo terrestre e agora é unha das construcións que ao amparo da Lei Galega do Litoral poderán ter unha segunda vida. Alfonso Rueda di que este é un bo exemplo de por que Galicia reclamaba as competencias sobre a súa costa. Somos os primeiros interesados en seguir conservando estas maravillas como que son, pero darlle unha segunda vida económica si é posible, e en moitos casos ten que ser posible. Por lo tanto, creo que isto é unha plasmación de en que consistía e os beneficios de poder facer isto dende Galicia. Nos 2 meses que leva en vigor a Lei Galega do Litoral xa se identificaron máis de 1.600 construcións, das que 870 poderían ter un novo uso segundo a Xunta. O catálogo con todas elas abrirase a información pública en outubro coa previsión de aprobalo antes de que remate este ano. O cesamento da subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, abriu unha fenda no PSDG. Lidera as voces críticas Inés Rei, que asegura que cando hai que prescindir de alguén, a primeira en caer é sempre unha muller. A dirección socialista defende que os cambios obedecen á estrategia do partido. A operación foise cociñando a fogo lento e rematou de facerse en setembro. A comezos de mes, o delegado do Goberno en Galicia cesou a subdelegada na Coruña, María Rivas. E o seu lugar vai no ocupar Julia Balde, que é un dos 9 deputados do PSOE no Parlamento. Aí comezan as suspicacias e o malestar no partido. A alcaldesa da Coruña non morde a lingua. E a mí me parece un error.
e deixa esta reflexión. Es curioso cómo cuando hay que hacer movimientos siempre tienen prioridad los hombres. Inés Rei incorporará a Rivas ao seu equipo, pero as críticas non se deteñen na Coruña. En Santiago se dixe que expulsados do PSOE pola actual dirección ven un movemento de besteiro para colocar no Parlamento o home forte na cidade, Aitor Bouza. Un movemento a tres bandas que a dirección socialista defende desde a normalidade. Atende sempre a criterios de objetividade e criterios para ter as persoas idóneas en cada momento. Os partidos teñen as súas estrategias, vayan a donde vayan, non vai haber ningún problema. O paso de Julia Valde pola subdelegación prevese curto, porque o ano que ven cumpre 70 anos, a idade de xubilación obrigatoria. O novo presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia pide máis recursos humanos e tecnolóxicos para garantir a eficacia do sistema xudicial galego. Fixo no acto de apertura do ano xudicial onde reivindicou tamén unha xustiza centrada nas persoas e en constante diálogo ca sociedade. Galicia necesita, y no es ningún descubrimiento, más plazas judiciales. Necesitamos también plantillas dimensionadas según su carga de trabajo, con especial atención a la saturación de los órganos o a la complejidad de su competencia. Del mismo modo, la modernización tecnológica es imprescindible. Necesitamos sistemas estables, interoperables y seguros que garanticen trabajar con rapidez y calidad. Imos xa ca crónica internacional. En plena escalada de tensión ca OTAN, Rusia e Belarús iniciaron este venres manobras militares conxuntas. Entre outros exercicios, van simular o emprego de armas nucleares tácticas ou mísiles hipersónicos. Algúns dos exercicios terán lugar en territorio bielorruso e a menos de 500 kilómetros da fronteira con Polonia. Varsovia xa advertiu que estará vigilante para responder a calquera provocación. Estas manobras chegan 2 días despois de que drons rusos invadisen o espazo aéreo polaco. En resposta a aquela incursión, o secretario xeral da OTAN anunciou hoxe unha iniciativa militar para reforzar ese flanco da alianza. A operación Sentinela Oriental comezará esta mesma noite e incluirá a despregadura de cazas de Dinamarca, Francia, Reino Unido ou Alemaña. Estados Unidos anuncia a detención do presunto asasino do activista conservador Charlie Kirk. Trátase dun mozo de 22 anos natural de Utah que, segundo as autoridades, se radicalizara nos últimos anos. O vídeo en que se ve o sospeitoso escapando por un tellado do campus foi clave. A arma do crime, un fusil de alta potencia, apareceu entre os arbustos. Aquí na casa, na política nacional, a relación entre Goberno e Junts atravesa un momento complexo. Os de Puigdemont tombaron no Congreso a reducción da xornada laboral nunha sesión tensa en que Yolanda Díez lle reprochou a súa postura. Agora o PSOE quere restablecer o diálogo cos independentistas, desmarcándose do ton da de Sumar. O mércores pasado os deputados de Junts escoitaron palabras grosas da vicepresidenta segunda, visiblemente molesta porque caía a súa medida estrela, a redución da xornada laboral. Dende entón seguiu criticando os de Puigdemont polo seu xeito de negociar. Estuve negociando con Junts máis de 6 meses. E o diálogo non é todo o nada. Pero no PSOE son conscientes dos números de que precisan os votos de Junts e por iso queren desmarcarse do ton da vicepresidenta de Sumar. Son debates en ocasiones vehementes, donde se defienden las posiciones con pasión. Más allá de esa intensidad del debate, mano tendida Junts. Man tendida para negociar e non só a xornada laboral, senón tamén os presupostos. El Gobierno mantiene una relación fluida, normalizada, de respeto mutuo con todos los grupos parlamentarios del Congreso, particularmente con los que apoyaron la investidura. E que deses partidos depende o futuro desta legislatura. Quien gobierna sin presupuestos, quien gobierna sin mayoría parlamentaria, quien gobierna atacando a los jueces, lo que hace es secuestrar la democracia de la nación española. Os aeroportos galegos pechan o verán co peor balance de pasaxeiros desde a pandemia. Só se salva Alvedro, que segue sumando pasaxeiros. Tanto Peinador como Lavacolla pechan o período estival con cifra a baixa, Patricia.
Sí, este aeroporto Rosalía de Castro perdeu entre xullo e agosto case 87.000 pasaxeiros con respecto aos mesmos meses do ano anterior. O de Peinador perdeu 12.000. Son en conxunto 95.000 pasaxeiros menos os que utilizaron os aeródromos galegos este verán. Só resiste o aeroporto de Alvedro, que leva 10 meses a alza. Se nos fixamos nos datos do que levamos de ano, este aeroporto de Santiago segue liderando o tráfico de pasaxeiros, pero é tamén o máis castigado. En estes primeiros 8 meses acumula unha perda de pasaxeiros de case o 13%. Tanto o de Vigo como o da Coruña gañan pasaxeiros, un 8% Vigo, un 4% case Alvedro. Esta perda de pasaxeiros dos últimos meses, do verán, todo apunta a que vai seguir agrandándose de cara á tempada de inverno, tendo en conta o anuncio de repregamento da compañía Ryanair. Pois precisamente Ryanair ameaza con recortar máis voos en España tras anunciar este mesmo mes que eliminaba conexións en varios aeroportos, entre eles os de Santiago e Vigo. A compañía eleva o ton e di que suprimirá outro 1 millón de prazas para o verán se a AENA non rebaixa as taxas. Os prezos estabilizáronse en agosto no 2,7%. Esa estabilidade débese ao comportamento dos alimentos e da electricidade, que compensaron a suba dos carburantes. En Galicia, o IPC subiu ata o 2,5% e queda 2 décimas por debaixo da media estatal. O que máis subiu foi a vivenda, case un 6%. Bruxelas abre a porta a ampliar o prazo para deixar de vender vehículos de combustión no ano 2035. Así se comprometeu a Comisión Europea tras a reunión que mantivo hoxe cos principais actores europeos da industria automobilística. Bruxelas, María Calvo. Sí, un encontro que a patronal europea do automóvil valorou positivamente, xa que desa xuntanza presidida por Ursula von der Leyen saíron co compromiso por parte da Comisión de adiantar a revisión dos obxectivos de emisións CO2 a finais deste ano, en lugar de ter que agardar ao 2026. Desde o sector seguen insistindo en que non é viable a fin dos vehículos de combustión no 2035, por iso piden unha flexibilidade normativa e tamén incentivos para acelerar as vendas dos coches eléctricos. Nesa dirección, o Executivo Comunitario anunciou hoxe unha nova categoría chamada Made in Europe para precisamente impulsar a produción de coches eléctricos pequenos e asequibles en Europa. Grazas, María. Retomamos algúns asuntos da actualidade doméstica. A Audiencia Nacional condena a 10 anos de cadea os 9 integrantes dunha banda de narcotraficantes que introduciu case 2 toneladas de cocaína a través dos portos de Marín e Valencia. En novembro de 2019, nunha mesma semana, a Garda Civil interceptaba 2 alixos de cocaína no porto de Marín. Os narcos empregaran o método do gancho cego. Forzaban contedores, neste caso de plátanos procedentes de Chile, para ocultar neles a droga sen coñecemento dos donos da carga. Aqueles 2 alixos sumaban máis de 800 kilos de cocaína. A mesma cantidade era incautada meses despois nunha operación semellante no porto de Valencia. O valor da droga superaba os 60 millóns de euros. A operación policial rematou con 10 detidos. A Audiencia Nacional condenou este venres 9 deles a 10 anos de prisión cada un e a unha multa de 70 millóns de euros. Son 6 neerlandeses, 2 marroquís e un checo. O 10º saiu absolto por falta de probas. O líder da organización está fuxido. A desarticulación da banda foi posible grazas á actuación de 4 gardas civís que finxiron aceptar subornos para permitir a entrada da droga. A defensa tentou acusalos de provocar o delito, un extremo que o xuíz di que non quedou probado. E a Garda Civil detivo en Castelló un camioneiro de 45 anos que transportaba máis d'1 tonelada e media de haxís. Interceptaron o seu camión na autoestrada do Mediterráneo. O home intentou fuxir a pé, pero arrestaron pouco despois. Atribúenlle un delito contra a saúde pública e outro contra a seguridade viaria por condución temeraria. A maior parte dos polígonos de bateas onde se produce mexillón están pechados estes días por culpa da toxina. É case habitual a mediados deste mes de setembro, pero nesta ocasión parece que a chamada marea vermella veu algo máis complexa, Paula.
Sí, nestes momentos as máis afectadas son as rías baixas e líbranse en Galicia, a de Ares, a de Betanzos e tamén o interior da ría da Arousa. De feito, na Pobra do Caramiñal ou en Vila García fai 4 anos que hai bateas que están producindo sen ningún tipo de peche, tampouco por toxinas. Nestes momentos, alrededor do 70% dos polígonos de produción de mexilón en Galicia están pechados, pero sí que temos que falar dunha leve melloría porque nas últimas horas, especialmente ao mediodía, puideron reabrirse varios polígonos de mexilón no concello de Redondela. Esta presenza de toxinas, como ben dis Pablo, é habitual cada ano, pero sí que é certo que desta vez hai a presenza de dúas toxinas que non son habituais, que son a amnésica e a paralizante, que ademais de non ser habituais nestas épocas, son máis perigosas para a saúde que a que sí adoitamos ver cada ano, que é a diarreica. Por certo, pode mellorar aínda nos próximos días, sobre todo pola presenza de eventos, a situación, pero sí que temos que dicir e calmar a poboación. Todo o mexilón que está chegando ao mercado pasou por todos os controis de calidade e de seguridade alimentaria. Grazas, Paula. A vendima xa está en marcha en toda Galicia, pero ollo con algo tan tradicional como botarlle unha man ao veciño, porque as inspeccións de traballo combaten a contratación irregular de xornaleiros e esa colaboración altruísta vai metida no mesmo saco. Históricamente, a vendima, como a colleita da pataca e outros traballos agrícolas temporais, facíase de xeito comunitario. Familiares e veciños xuntábanse e vivíano como unha festa de entrada no outono. Pero ese espírito estáse perdendo. Ahora é máis complicado porque pode ser inspeccións, porque veñen e se collen a xente sen asegurar, pois as sancións hai que son moi grandes. Entonces, pois bueno, a xente ten moito medo. E as multas que meten. Son moi altas. Moi altas, falase de 6.000 euros por persona. Esta semana ten habido inspeccións a diario, algunhas con drons e asistidas pola Garda Civil. Cada vez hai máis inspeccións, cada vez hai máis control, e fora de familiares de primer grado prácticamente, é moi difícil poder traer a alguén sin asegurar. O que di a norma, o Estatuto dos Traballadores, é que os traballos familiares quedan excluídos desta lei e tamén os que se realizan, di textualmente, a título de amizade, benevolencia ou boa vecindade. Yo podo ser moi amigo de un viticultor del Ribeiro, pero se estoy empadronado en Ourense, yo ya non podo demostrar vecindad. E como demuestro con documentación unha relación de amistad? Queda moito na mau do inspector. Entonces, eso non pode ser. Temos que facer unha norma, esa mesma norma podemos ampliar e deixar claro que hai que presentar ou quen é que consideramos boa vecindade e o que non consideramos boa vecindade. Piden que se relaxe a carga burocrática duns traballos que son esporádicos, de curta duración e con dificultades para atopar traballadores. Castroverde perde o último panadeiro artesán que se retira do oficio logo de 25 anos á fronte do forno. De momento non hai remuda para un traballo que se realiza maioritariamente cando as demais persoas estamos descansando. Durante 25 anos, Agapito estivo ao fronte deste forno que acaba de apagarse. Era o único panadeiro artesán que quedaba en Castroverde. Con el desaparece un oficio que de momento non ten remuda. Recordo que o ano dixen isto non é o meu e vou cerrar. Pero, bueno, 25 anos. É que te vai enganchando dunha maneira e doutra, e, bueno, ten os seus momentos bons, pero non paga o sacrificio que ten, e si pechan todas. O mundo modernízase, non podes aquí, necesitarías unha persona para que che levara os papeles, nos quedamos obsoletos de todo, necesitas, bueno, é imposible, vas a repartir aos pueblos que é irrentable totalmente, vas un pouquiño de asistente social. O forno que empregaba para facer o seu pan ten máis dun século de vida. Aínda conserva calor da última fornada esta mesma semana. Estes fornos son de fuego directo, levan o fuego dentro, levan aquí un fogón polo que entra o lume hacia ese lado, e isto acaba o quentalos. Claro, son fornos moi difíciles de traballar. Con experiencia, tempo e dedicación, durante 25 anos surtiu de pan artesán os veciños de Castroverde. Un dos hórreos máis longos do mundo está en risco de derrubarse. A parroquia onde está mobilizouse para protexelo e conseguir que o restauren. Estamos diante dun dos 50 hórreos máis grandes do mundo. Representaba, digamos, unha época na que o pobo tiña que darlle parte da colleita á igrexa, por iso se construían esos hórreos tan grandes. Tan grandes como 10 claros, máis de 22 metros de longo e 1,5 de largo. E o estado en que está, ben se ve. Está en risco de que caiga con un temporal como lle pasou ao hórreo máis longo do mundo en Ele, que está en Lalín, en Gondoriz. Para a veciñanza é un símbolo e un orgullo, así que andan na loita para que se repare. Un hórreo tan grande, é unha pena que estea así. A ver, se vale 25.000 euros o arreglo.
Sí, son 25.000 euros, pero solo parece que solo costean o permiso, que vale 500. Din que a Igrexa, que é a propietaria, só pon eses 500 euros, así que terían que buscar outras axudas. Creen que restauralo pode ser unha oportunidade para a parroquia. Sí que tener aquí uno de los hórreos más grandes del mundo puede atraer visitantes, casas rurales que hay cerca, bueno, puede mover un poco la economía de la zona. E conservar un patrimonio histórico e cultural único. Isto forma parte da identidade de Galicia. Son os hórreos, os cruceiros, ese patrimonio inmaterial, é dicir, a muiñeira, a foliada, todo iso, temos que coidalo, mantelo e mimalo. As autoridades portuarias buscan novos aproveitamentos para os faros. A automatización xubila os fareiros, co que as vivendas e construcións anexas poden acoller outros usos, mesmo turísticos, sempre que non estorben a sinalización e balizamento. Galicia presume de ter o primeiro faro de España reconvertido en hotel, na illa Pancha, en Ribadeo, e o último, o Hotel Cabo Silleiro, en Baiona. A Autoridade Portuaria de Ferrol San Cibrao fixo un estudo para o aproveitamento público dos edificios anexos a seus 9 faros e 20 balizas sen prexuízo da sinalización. O investimento privado é esencial. Los hai con unha edificación anexa importante, grande, que aí cabe la posibilidad de un destino hotelero. Luego los hay con una edificación mucho más pequeña, pues que pueden ser un centro de origen pues de rutas, de senderismo, hasta puntos de observación de naturaleza. As casas do fareiros, os torreros están quedando desusos. Se non chega a empresa privada para poder restauralos, isto vai acabar caendo. Súa foi a concesión do primeiro faro de España reconvertido en aloxamento turístico, o Faro Vello da Illa Pancha, cunha xoia preservada. Unha escalera do siglo XIX, de 1857, unha escalera de Sargadelos, de Forxa de Sargadelos. O faro do Cabo Prior xa funciona como sala de exposicións e o de bares ten moitas posibilidades para unirse como hotel no futuro aos de Illa Pancha, Lariño, Fisterra e o Hotel Boutique Cabo Silleiro en Baiona, inaugurado este ano. Estamos moi contentos de haber posto en valor precisamente patrimonio que de todos, non? Majestuoso, pois esta torre coas súas escadas interiores. O interese turístico está demostrado, veráns e fins de semana todos están case sempre completos. O acceso dos menores ás redes sociais podería limitarse de forma radical en Francia. O Parlamento galo propón que se proíba por lei o uso das redes por rapaces de menos de 15 anos. Tamén un toque de recollida para que os adolescentes non usen os dispositivos durante a noite. Xa non hai quen pregunte polo tempo agardando polo bus, quen diga, bueno, depende, porque xa non se fala. Non necesitamos amigos nin temas de conversa, porque temos pantallas. Son as nosas compañeiras inseparables da vida cotiá, pero que a longo prazo non nos fan ningún ben. Se socializa un pouco máis e temos máis presencia persona a persona, que é unha forma mellor incluso hasta de conocerse. O Parlamento francés, tras unha investigación, sinala TikTok e outras plataformas como potencialmente perxudiciais para a saúde mental dos mozos e propón endurecer o acceso destas ferramentas a menores de 15 anos. Penso que a lei baixa con bastante retraso. Expoñer aos nosos fillos ás redes sociales cando nós mesmos a veces non temos a capacidade de regulalas, o dano que xa se fixo en algunhas generacións deixe de estar aí presente. En España, o 82% da poboación pide un desenganche do móvil e poñerlle freo ás pantallas. Controlalas, sobre todo os pais que as controlen, porque non é normal que con 14, 13 anos podan entrar en cualquier contenido. Se todos nos teñen que prohibir para poder facer algo, un uso racional das cousas, mal vamos, pero bueno. Las redes sociales no son buenas para los chicos, tal y como están hoy, pero creo que somos nosotros los que debemos ponerle el freno y no siempre pasar por la prohibición de cada estado. Australia toma a dianteira. En decembro prohibirá o acceso ás redes sociais para menores de 16 anos. En Galicia o movemento xa se iniciou. Este curso as aulas dos menores de 10 anos quedarán libres de pantallas. Os mellores rapeiros de España compiten a estas horas na Coruña, na Liga Profesional desta modalidade. Fano disputando batallas de rima e improvisación. ¡Una relación de cojones! ¡Parece que viene de la isla de las tentaciones! ¿Me lo vas a decir? Os 10 mellores rapeiros de España batallan para conseguir o anel de campeón. A Liga Profesional de Freestyle comezou este ano na Coruña con nomes consolidados como Arcano ou Bennett e outros que debutan. Es una nueva experiencia que a toda esta gente la llevo viendo muchísimos años en la pantalla desde que era niño y ahora poder estar con ellos aquí, la verdad que es un sueño hecho realidad. Pro público, a Freestyle Master Series é a ocasión perfecta para coñecer de preto a estes artistas. Un público diverso con rapazada moi nova e que aprecia a rima, a poesía e a creación improvisada.
El estilo métrico, también me gusta el doble tempo, el estilo de chuti, son distintas cosas, pero básicamente disfrutables. Las barras de Bennett, las que se sueltan son muy potentes, la verdad. Su forma de rapear y pues cómo lo hace básicamente. Los eventos suelen ser eventos mágicos, no sabemos lo que va a pasar, es el arte de la improvisación, entonces te vienes abierto a ver algo que solo sucederá aquí. ¡Mis máscaras de hierro, pues soy el profesor Layton! O evento reuniu no Peirao de Batería da Coruña 4.000 persoas. 50.000 máis seguirono en tempo real a través de streaming. Tío de talento con el arte lo derrocha. Hablan de máscara y de encierro en Alcatraz, solo ve puntos negros porque su cara es de este. Fundador da empresa Pescanova, a farmacéutica Celtia, a multinacional do transporte Transfesa e responsable da chegada do kiwi a Galicia. Son algúns dos aspectos que recolle o libro sobre o empresario José Fernández, nado en Lugo a principios do século XX e que se acaba de presentar en Lugo. A súa autora é a xornalista Marisa Gallero, que destaca a faceta profesional e humana deste lucense polifacético comprometido ca súa terra. Faleceu aos 67 anos o xornalista Andrés Ríos, que fora director del Ideal Gallego e de Deporte Campeón. Había un ano que se xubilara tras unha carreira dedicada ao xornalismo coruñés e, sobre todo, o deporte da cidade e da súa área metropolitana. Saben que esta semana estamos de estrea na Televisión de Galicia e entre os programas que volven está No Foco, outra das referencias dos servizos informativos. Será este sábado, despois do Telexornal Mediodía, con Xesús Peleteiro. Tamén volve a alegría incomparable do Luar. Hola, Galloso, benvidos. Sí, pero perdón, compañeiros, porque teñemos que dar unha noticia e que Galloso non está. Non, é que non aparece, a verdade é que, como se loita dicir xornalísticamente, deixounos tiraos. Sí, efectivamente, nuns minutos debería de comezar a nova tempada de Luar, pero a porta está pechada. Aquí hai 150 convidados e non podemos entrar. Nós o único que recibimos, verdade, foi unha invitación oficial para vir a estrea do novo Luar e unhas calzas de pintor que levamos aquí postas xa, verdade, levámola todos postos. Sí, bonita non son, pero de momento é a información que vos podemos dar a toda agora. Se temos novidades, pedimos vos paso. Canto menos sospeitoso é porque escoitanse ruidos, verdade? Sí, ruido hai. Algo hai. 1940, rexión francesa de Dordoña. Marcel Rabidat, un aprendiz de mecánico de 17 anos, pasea co seu can polo monte. O animal desaparece por unha fenda. Marcel tira unha pedra e escoita como cae ata unha cavidade máis profunda. 4 días despois, regresa ao lugar con reforzos. Outros 3 rapaces de entre 15 e 16 anos. Imaginen as súas caras cando entran e ven pinturas rupestres de hai 17.000 anos. Son as covas de Lascaux, a chamada Capela Sixtina da prehistoria. Feliz noite, ata mañán.